A mañá entre nubes e claros discorreu en Chantada cunha xornada de feira bastante concorrida, na que os postos tradicionais da Praza do Cantón rexistraban as vendas propias desta época. Como ven sendo habitual nos últimos mercados, os veciños da comarca acuden a mercar vides para plantar nos seus viñedos. Estamos na tempada axeitada para facer as plantacións e os viticultores aproveitan para ir renovando cepas. Hai un precio bastante aseguible, un pouco fora da serie, pero hai que pagalas. Ya viño na Cuba ainda, ese é o malo. Este veciño repón cada ano cepas no lugar das que se van secando. Sobre dos cuartarós, que son 50 cepas, máis ou menos, así, todo tinto. Non se planta nada de blanco? Non, que non o queren agora, eu para mí sí que o fago blanco, pero do resto nada máis. Solamente para autoconsumo? Sí, para autoconsumo nada máis. Porque todo mezclado, eu boto todo mezclado para mí. Donde te vas? En Nogueira, a 12 kilómetros de aquí de Chantada. A carón dos vendedores de vides están os de verduras e plantas. Os clientes demandan fundamentalmente coles, repolos ou cebolas para plantar na horta. Pura acude á feira de Chantada dende o Carballiño e pese a que semella que se está volvendo a explotación das hortas para o autoconsumo, o que repercute algo no seu negocio, parece que o mal tempo non axuda moito nas feiras. As coles, os repolos, cebola tamén da valenciana, que é da de cedo. De momento, noces, castañas hai poucos, pero allos tamén para plantar, é o que anda. Pero co tempo que está, véndese pouco. E aquí en Chantada é boa feira? Sí, é buenísima, é. O que pasa que con este tempo, xa sabes, con este tempo malamente. Ca que chuvia, nada, está todo encharcado, entonces véndese pouco. Pero bueno. Pero a xente sigue plantando Sí, moito na casa? algo sí, pero coa crisis tamén. Os que acudiron á feira tamén se atoparon hoxe preto da Igrexa Nova con toda esta suculenta oferta de doces caseiros que facían pararse a quen máis e quen menos ante este posto. Era o dos alumnos de cuarto da ESO do Instituto Valdo Asma que levan a cabo esta actividade co fin de obter fondos e financiar a súa viaxe de fin de curso. De momento vai indo todo ben. A xente hoxe ainda non se anima porque de momento co mal tempo que hai E chove a vez, claro, entonces... Estános aportando moitos cartos para a excursión e claro, sempre nos axuda.